Cando se perde unha persoa, todos son problemas. Papéis, barullos... Pero non volves con eso. Para que tes dereito a unha pensión, aínda que teñas esperanzas de que o teu home siga vivo. En realidade non o sei. Prefiro pensar... Prefiro que todo siga así. Quero che mercar o Prado da Loma. E volte dalle co Prado. Quen és ti para te meteres na miña vida? Que, como che vai? María enfadouse comigo. A viúva que non quere ser viúva. María? Foron as abellas de Florencio que están amestradas. Amestradas? Sí. Logo podería haber indemnizacións. Pois xa indemnizacións, plantolle un preito. En cara, verdade? Como lo van a cabeza, por favor? Onde está o teu cuarto? O meu aí, ao lado. Está un pouco desordenado. Non lle vou prestar atención ao teu cuarto. Isto non está ben, Mónica. Non me digas que non sentes nada por mí. Evaristo, non sei que dicir, só que o sinto moito. Daquela, por min todo solucionado. Non hai preito, xuiz. Xa sei que o fixeches con boa intención, pero non quero que ninguén se meta na miña vida, entendes? Perdón. A nosa alcaldesa, a xenerosa persoa que nos cediu o terreo, que proceda a colocar a primeira pedra. Florencio, é certo que van levar os San Roque ese da parroquia para o Museo do Louvre? Pode que o leve. Que? Pode que o leve. Petróleo, non te pases, Mira que che dá por exagerar as cousas, E pome un café, Ana. Xa vai o café. Outra mentira para a colección. Mulleres de pouco café. O mundo está vos cheo delas. Parte de culpa neste barullo teño eu. Hai meses escribí nun folleto turístico a historia do noso San Roque. O San Roque sen can que un día apareceu na praia. Un episodio literario moi fermoso, por certo. O San Roque sen can. Pode que fora pola acción do mar, pero o caso é que o San Roque chegou á praia de Portozás sen o can. Xa, pero que pasou logo de que escribiras eso no folleto turístico despois? Pois que debeu impresionalos do Departamento de Patrimonio porque están moi interesados en ver o San Roque que nos trouxo o mar. Que che dixen Deben lista? pensar que ten algún valor. Que che dixen lista? O mesmiño que Florencio. Xa estou vendo as noticias. Sorpresa artística na Costa da Morte. Descoberta en Portosás. Imaxe de valor incalculable e milagreira como a ningunha. Ter non ten valor ningún. Eso terán que decidilos de patrimonio, dijo eu. E lo ti sabes de santos tamén. Deste sei bastante. E dígoche que non ten valor ningún. E acabouse. O que eu escribín nese folleto foi a historia de como chegou San Roque sen can ata a vila. O seu valor religioso e artístico é outra cousa. Xa verás ti cando chegue a prensa e empece a facer reportaxes dos santos. Xa verás ti. Terás que te preparar para as entrevistas. Bah, non creo. Sí, home, sí. Entrevistarán os expertos en arte, a Florencio como cronista da historia do santo, e despois a ti. E lo ti, que crees que me poden preguntar eles? Pois, primeiro pediránche a opinión sobre o santo. Sí. E despois será cando che digan: Señor Petróleo, vostede é sempre así? Ou é que hoxe esqueceu tomar a medicación? Se ti búrlate se queres, búrlate. Eu tamén vexo os titulares. Exmariñeiro trapallán ofrécelle a San Roque 4 rosarios para que o baixe das nubes. Mira, Bertiña, cando se xa famosísimo e tiña o bar cheo de xente, o mellor non vou ter tempo para os teus chistes. Non poderías vivir sen eles. Dixen o mellor. Será mellor que fale cos de patrimonio para aclararlles que o San Roque de Portozás non é o que parece. Ti deixa que veñan os de patrimonio e que sei, e que decidan eles. Ou que? Faime caso, Petróleo. Se veñen os de patrimonio a Portozás, a vila inteira vai descubrir algo que é mellor que non saiban. E senón o tempo. Pois alégrome moito de que me fagas a pregunta porque eu sempre dixen que a liña escultórica dese santo pois era unha cousa que non era normal. Xa primeiramente non é normal, é claro, pero claro.
Bos días. Non me notas nada, Paula? Non sei onde aí que as mulleres tendes un sexto sentido para distinguir os triunfadores. Manjo, teño moitas cousas que facer. Non teño tempo para outra parola das túas. Máis respeto, que estás falando con Manjui. O terror do mundo submarino. A ver, que che pasou? Que me pasou? O mellor que me podía pasar. Petróleo, atende. Dalle, veña, que teño moito traballo, que? Ese é o asunto. O curro. Eu tamén teño moitísimo curro. O que, Colegas, atención. Hai un par de meses mandei unha solicitude á compañía inglesa, desta que traballa no Mar do Norte. Pregunto eu, sabedes que fan? Non vou saber. Son mergulladores industriais. Auténticos especialistas, botan cables submarinos e arranchan as plataformas no fondo do mar. En plan astronauta, pero no fondo do mar. E o mellor de todo, sabes que é? Non me digas que... Sí! Felicidades, meu! Gracias, tío. Mi madriña, que caladiño te aspete, es un fenómeno. No Mar do Norte. Teño unha anécdota de cando traballaba en unhas plataformas petrolíferas do Mar do Norte que é moito, nunca me lo contei. Eu creo que non é. Conto-me-la. Conta, logo, que esperas? Conta, ainda que non queiramos. Mira, fui un día, acórdome perfectamente que estaba no mar. A culpa é túa por deixarse escapar o das rifas do xamón. Vale, outra vez. Agora o que temos é que inventar algo para conseguir a nosa parte. Xa me vexo sen excursión de fin de curso. Que non, home, hai 1000 cousas que podemos facer para telas 15.000 a tempo. 15.000 telas? É que é moita pasta. Xa verás como se nos ocorre algo. O fácil que sería estar no grupo das rifas. As rifas? Bo, que barbaro. Teño unha idea. Impresionante, unha idea de fita. Que che parece vender uns sinxeros co escudo de Porto Sás? Seguro que os colocamos enseguida. Fita hai que ser máis original. Máis original con sinxeros co escudo de Porto Sás? Xa vale, non? Se queres buscar alguén que quere estar contigo no de sinxeiros. Agora non atopa ninguén. Se se che ocorrer a ti, seguro que dixías que era unha boa idea. Pois vai tocar a rifa e xa conseguirei os cartos eu soa. Deso nada, eu estou contigo. Pois cale, pensa algo. Vale, vale. Pero que conste que o do sinxero será algo original. E seguro que non lo quitaban. Feito. Vale, vale. Teño que ir a Vigo a semana que ven. Vanos dar un cursiño de respiración. Meu pai, xa me vexo ali coas botellas de aire ali entre as queñas abasadas. Botando a merda pro fondo do mar. Sabes o que saques comprometido co ecoloxismo activo? Pero ti que dis, che? Cables que xa non valen, plataformas bellas, bidóns de velenos nucleares. Toda a merda que sobra no mundo vai pro fondo do mar. E claro, que iba a ser un dos recolledores de lixo especialistas. Pauliña, un traballo é un traballo, non sei? Si, meu, pero hai cousas que un non debe facer. Por moito que lle paguen. Para ti é moi fácil falar, non si, neniña? Para min é para todo o mundo, menos pros mergulladores, claro. No fondo do mar non se fala e pouco a pouco van perdendo costume. Sí, veñame, ti sige que esto es cousas, anda, pero a mí non me marge la mañán, Xa vou. Veña. Pero unha cousa, por que me dis que para min é moi fácil falar? Ai, logo non o sabes. Se soubese non cho preguntaba. Ai, non o sabes, pois vouche dicir, nena. Porque ti és filla de rico, sabes? Porque sempre tiveches todo e sempre has de ter, sabes? E se eu fose así, tamén faría igual, coas baleas e máis coas focas e máis con todos eses... Estásme dicindo que son unha nena mimada, unha nena pija. Estásme dicindo que as miñas comisións nacen nos cartos do meu pai. Estásme dicindo eso. Muller, eu non... Mira, vaite pro Mar do Norte. Ai, Manjui, que carallo fixe? Manjui, teñoche que dar un consello, Teñoche que dar un consello, non son de consellos, pero teñoche que dar un nunca, nunca, nunca. Lle dixas a unha muller que ten todo o que pode desexar porque non o soporta, meu. Anajo. Porque elas son así, amiguiños, son misteriosas, son así como o mar, eu que sei. O Mar do Norte. Sí, como o Mar do Norte é peor aínda, son. Xa teñen que ser. E sempre foi unha tradición familiar. Pasase o que pasase, o aniversario das tías había que celebrarlo. Son moi maiores. Non, 60 e pouco. As dúas son xemelgas. Non me diga. Sí, iso era parte do conto. Sempre comprábamos 2 regalos, cada un exactamente iguais. Este ano, non sei, non se me ocorre nada. Teñes que regalar unha cousa daqui, algo típico. Típico? Pois como non lles leve percebes do currás, ou algunha trasnada do couto. Non me refería a eses produtos precisamente. Pois entón...
Ai, parece mentira, Andrés. Está clarísimo que lles ten que regalar. Vostede dirá, alcaldesa. Non é broma. Entre as miñas funcións está a de promocionar as industrias locais. Tamén promociona as industrias locais. Que pasa, que non ten dabondo co Concello co supermercado? Ás veces non sei como dou para tanto. E o peor son os días como este, en que María non está e teño que atendelo super soa. Pero sempre queda algo de tempo para estas cousas. E vostede aproveita para promocionar a industria da vila. As nosas industrias, máis ben industrias artesanais. Pero, por favor, non me diga que non se dá de conta. Non. O noso encaixe é o regalo perfecto. Podelles encargar 2 panos exactamente iguais. Claro que sí. Claro que sí. Ademais, seguro que lles encanta. Como non lles vai encantar. Pensa nos sinxeiros co escudo de Portosás. Que bonitos. Para xa como se dunha vez. Sí, claro, como ti tes tantas ideas. A ver que lles pasa a estes dous. Hola, rapaces. Que? De que discutides? Nada, cousas nosas. Hola, Andrés, está a miña nai. Fui a un recado, ven afuera. Vos non teñades que estar na escola? Estamos no recreo, pedimos permiso para sair, E logo? Queremos falar contigo, Celia. Non necesitas que che fajan algo no súper? Algo, que? Algo que vaya 15.000 pesetas. 15.000 pesetas? 15.000. Para que queredes vos tantos cartos? Para a excursión de fin de curso. Na clase dividímonos por grupos e cada un fai algo para conseguir cartos. Nós temos que xuntar 15.000 pesetas. Un bastón. E Iria non queren vender rifas, nin uns sinxeiros moi... Fito! Entón que, Celia, podemos facer algo no súper? Pero eu non podo contratar menores. Non, xuiz. Imposible, sería ilegal. Ves? Xa te dixen eu. Que listo és. Pero podemos colocar isto, colocar algunha caixa ou limpar. Así que o meu súper está sucio. Ou probar os chupaseses, os novos. A ver que tal saben. Se cada sabe mala non valen, Un momento. Estáseme ocorrendo unha idea. Vos sabedes palillar. Home, claro. Que Iria está aprendendo, pero eu sou un fenómeno. Ao principio, meu pai non quería que palillase, pero agora di que fago mellor que a miña irmá. Pois eu necesito alguén que me faga un traballiño. A ver, canto cobrades por me facer 2 panos pequenos? Ui, 2 panos inteiros... 2 panos pequenos, pois serían, a ver, tendo en conta que tes presa por eles, non? Sí. Eu creo que o xusto serían unhas 15.000. Sí, máis ou menos. Trato feito. Trato feito. Adeus, xuiz. Levo isto. Te va a tirar de sala. Adeus. Dalle co Florencio. Florencio, o único que sabe do santo, Bertiña, é como apareceu na praia do Portosás, do seu valor histórico, artístico. Non ten idea ninguna. E cando veñen os de patrimonio? Os de O patrimonio... petróleo de a luz verde, supoño. A ti o que che pasa que ainda non o crees, non? Ou é que pensas que aquí non temos dereito a ter obras de arte ou que? Bos días a todos. Que milagro, señor cura Nová! Un milagre sería verche a ti pola igrexa. Ela! Estou aquí por un asunto moi importante, Petróleo. Mira, os de patrimonio chegan dentro de 2 días. Repítalle ben alto a Berta, faja o favor. Deixe, don Amancio, que empezo a estar saturada de cuestións religiosas. Polo visto, agora Petróleo é un especialista en arte sacra. É unha carta da Dirección Xeral de Patrimonio. Queren declarar o noso San Roque de valor histórico-artístico. Sí, señor, que vos dixe? Pero isto é terrible. Pero como vai ser terrible que declaren o noso santo de valor histórico? Se os de patrimonio chegan a ver o noso San Roque, será unha traxedia para a vila. Hai cousas que é mellor que a xente non saiba. Outro como a Florencio. Señores, hai que parar isto. Que é o que hai que parar? A declaración de patrimonio polo vosso San Roque. Van a declarar patrimonio histórico. Eso é que vale unha millonada. Que, Couto? A ver se sacamos tallado o santo, eh? Don Florencio e máis don Amancio parece que non están moi contentos con este asunto. Pois eu tampouco. Deixade estar o santo. Ata agora estou ben tranquiliño. Que mal che terá a ti o santo se non entraches nunha igrexa na túa vida, ver isto? E te que che importa, chapapote? Unha cousa é non entrar nunha igrexa, outra cousa é facer caralladas cos santos. Se eu non me meto co santo, o santo non se mete comigo. E como é que non nos demos conta antes de que o noso San Roque era tan valioso como para ser declarado patrimonio artístico? Ramón, aínda non o declararon patrimonio de nada, Pero hai que se adiantar os feitos.
Os ingresos do turismo religioso son enormes. A xente paga moitos cartos por ver reliquias valiosas como o noso San Roque sen can. É de valor incalculable, como as momias ou como as meninas esas. Ollo con este asunto, que poderíamos entrar nun asunto de consecuencias imprevisibles. O dereito canónico, que está, con respecto ás sociedades da Igrexa, afirma... Está calado, Rodillao. Aquí a única cousa certa é que dixía a miña avoa. A ver, curras, que dicía a túa avoa? Xogar cos santos. Castigo de anxo. Iso é superstición, Evaristo, e a superstición é inimiga do progreso. Hai que facer convencer a Igrexa para que non se dá a propiedade do santo á vila. Así podemos explotalo nós, non? Como se mos que San Roque ainda vai chamar polo can. Ben falado, fillo. É como imos conseguir que a Iglesia nos seda o santo. Que tal se guardamos o noso orgullo e suplicamos, non? Bladisla. Teñen que ser os dos panes iguais, así que é mellor que palillemos xuntos. Podemos ir á miña casa. Miña nai ten 2 almofadas. Pois veña, vamos, e canto antes mellor. É certo que andan dicindo a María por aí? O que? Que hai de xuntar cartos para excursión palillando. Non, o que pasa é que... Si, é boa idea, verdad? Xa cho dixen que iría máis cita para palillar xuntas. Si, son 2 nenas moi guapiñas. Queredes bailar? Que dis, Paco? Non lle fajas caso, Fito. A min gustame Pita, a máis guapa da escola. Que vos pasa? Queredes guerra? Que dis, muller, pensa que vou pegar unha nena. Por que me chamas nena? Por andares a pelillar como as vellas. Sabes ben, parvos, palilla porque lle dá a gana. Ves, agora fala a súa xefa por el. Sabrás si que son eu. Ui, que medo. Vámonos xa, que de tanto falar con Fita xa me están entrando ganas de poñer zapatos de tacón e botar leite hidratante. Adeus, Fitinha. Vou vos. Non o podo facer. Que? Xa son os terceiros que me veñen con conto esta mañán. E ti faxes caso? E ainda por riba, ti tiña yo que dixir a todo o mundo. E logo deche vergonza? Non, si, non sei. Pero que quero? Non me vou pelexar con media escola. Pero, Fito, temos que conseguir cartos para excursión. Prefiro quedarse en excursión. Se me fixeras caso con dos sinxeiros... Pero, Fito, non me podes deixar. Iria, mellor será que o fagas ti só, de veras. Vale. Pois logo xa paso por aquí a semana que ven a ver se están os permisos listos. Moi ben. Paula, espera. Mira, teño unha notificación para Manjo e non o dou encontrado. Sabes algo del? Eu, nin sei nin quero saber. Andará contaminando algunha praia vestido con escafandro para adestrarse. Que? Nada, cousas miñas. Que é unha notificación? Vendo un xulgado de Santiago. Aquí está. Podería ser importante, así que se falo favor, dalle en canto vexas. Pola cara que tes, ou é unha carta de moro ou estás lendo algo que non deberías ler. Non. Sabes que isto que estás facendo é un delito? Violación da correspondencia. É para Manjo. Mellor que a lea. Pois non se abren as cartas de ninguén, nin sequera as dos amigos. Pablo, isto é moi grave. Xa o vin. Pero sabe o que significa? Non son parvas, xuiz. Manjo ten que ir ao cárcere. Xusto agora, cando lle dan ese traballo que estaba esperando, van a meter na cadea. Pero como se lle ocorreu facer unha cousa así? Foi hai moito tempo. 4 anos polo menos. A Manjo liaron un par de elementos e acabou enganchado a heroína. Mangui heroinómano. Ainda me acordo do mal que pasou cando se desenganchou. Pero ao final conseguiuno coa axuda de todos. Xa, pero o delito... Eses tipos se enredaron para que fose a saltar con eles unha farmacia. El só conducía, pero nada, que os colleron. Nunca pensei que tivese que acabar preso. Que podemos facer? Busca Mangui e vídeme ver en canto poidades. Teño que pensar, haberá que facer algo. Vai ir ao cárcere, verdade? Non o sei, pero isto non ten moi boa pinta. Veña, marcha e busca por aí. Primeiramente xa non tes nin idea. A liña escultórica dese santo non é normal.
ainda por riba. Esa ausencia do can, que me di esta ausencia do can, A Ladislau? mí pareciume sempre moi normaliño. Ai, xa, pero é que non todos temos a sensibilidade artística de petróleo. Temos que estar moi orgullosos do noso santo Bertiña, aínda que haxa xente pouco integrada na vila que non o comprenda. Pasédeme caso e morro a conto, Vai nos traer mala sorte. Evaristo. Esa é superstición, Evaristo. A mala sorte non existe. Mala sorte, xa estou vendo han de vir máis turistas a Porto Sás que a Egipto. Mirá as pirámides esas. Xa me sí. Eu teño que creer nas túas pirámides no paraíso, na gloria e máis no inferno. Aló. É na mala sorte que vexo todos os días, non podo creer. Ves, niso ten razón, Currás. Se non existise a mala sorte, eu non estaría atrapada neste lugar. Queredes parar de filosofar e centrarnos no asunto. Porto Sás vai ter un santo famoso. E iso é algo que hai que explotar. Merchandising. Aí está. Merchandising de que? Merchandising, Evaristo, técnicas de venda, entendes? O que temos que facer é, podemos vender réplicas do San Roque, vender chaveiros, gorras, camisetas, como na NBA. Jorras do San Roque. Hai que me desestabilice coa risa. Iso podría ter gracia. E que pinta ten o santo ese? Eu que sei, eu moita a misa non vou. Petróleo, ti que tanto falas de non coñecer ben, non? Como sí, pois que así pouca barba ten e unha cara de home bo e santo, Bertiño. Gastra, palleiro, non o biches nunca. Tanto falar do santo e nin sequera sabes como é. Pero como que non o vi, muller? Cara de home bo, o teu é grave, compañeiro. Que non, o que pasa é que hai tempo que non vou pola igrexa, ves que se nas cousas non amas e nas limpa. Porto Sás, Natel, dalle aí volume. Dalle aí. Xeral de Patrimonio asegurou que os trámites coa Igrexa xa están moi avanzados e que esta mesma semana o valioso San Roque sen Can de Portozás será trasladado ás dependencias da Universidade de Compostelá, onde se lle farán as probas precisas para determinar o seu valor. Queren o levar. Lagarto. Díjovos que neste caso a lei está da nosa parte, Recordo moito un caso que se dera ali en Virxinia, USA. Un que polo visto tiña unha cama na que dormía George Washington e querían ya levar. Isla! Pero como vas comparar o noso santo ca cama de George Washington? Pero ti... Era de Jau, como é o conto ese da cama de... No, era falsa. Era un corredor de seguros que se facía pasar por un neto de George Washington para ter descontos ali nunha casa de citas que había. Pero foi un caso moi famoso. O caso meu é que levan o San Roque de Porto Sás, o único San Roque sen Can da Bisbarra, É o de sempre. Cada vez que temos algo os probes, non tardan en virus de patrimonio a quitarme. Ui, pero se tiña sensibilidade de todo. Claro. Tanto falar do santo e mira ti para que vai valer. Ai, agora Ramonsiño vou ter a culpa, Home, é senso. Técnicamente non se pode acusar, pero moralmente falando... Isto non queda así, San Roque non marcha daqui. Eso é falar. Poño os cartos que fagan falta. A quen lle hai que pagar? O Vaticano. Paga Ramón Couto. Ramón, que as cousas non che son así. Os cartos son cartos en todas as partes. Non sabe o Papa quen son eu cando teño que negociar. O santo é noso, e noso ten que seguir sendo custe o que custe. Pago eu e listo. Conta comigo aí. É comigo tamén, Ramón. Se hai que pagar, págase. Sobre todo se os cartos non son teus. Ai, dixo ela. Ramonsiño, pero dijo unha cousa, como carallo contactas ti co Vaticano? Don Amancio é amigo do bispo. Don Amancio non ten tanto contacto co Vaticano como di Don Amancio. A mí díxome que se xa Sobre todo hai que manter a calma. Se teñen que levar o santo, que o leve. Xa faremos o que haxa que facer para recuperalo. Sí, pero perdemos o tirón inicial. Os primeiros autobuses de turistas, no sitio de viren para aquí, irán para a Universidade de Santiago. Ramón, non é só unha cuestión de turismo. Cada un mira polo seu. Vostede mira pola súa xustiza. E eu teño que mirar polo meu. Vaya, quero dicir, pola prosperidade de Porto Sás. Para unha vez que podíamos conseguir turistas, non? Pago eu o santo para que non o leve. Por favor, Couto, deixe xa iso de que vai pagar o santo. Canto poderá valer? 10.000 pesos. Poño o seu e o santo queda aquí. Home, cunha inscripción que dixa doación de Industrias Couto ao pobo de Porto Sás. Si, Ramonsiño, si. Como cando tiraches co castro de Punta Sás para faceres uns chalés. Aquelas eran 4 pedras que non lle importaban a ninguén. O valor do santo debe de ser incalculable. Por iso lles interesa os de patrimonio, porque vale millóns. Millóns? Ela, me.
Pois sí que debe ser milagreiro santo, sí. Pois ao meu ver era mellor non telo. Pero xa postos, non me gusta nada que anden majoneando aquí os de patrimonio. Era mellor non telo, era mellor non telo. Pouca vista comercial ten, a saber isto. Hai teste moito. Claro, non. A conta do teu pai, así calquera. Eu, polo menos, ando aos percebes. Seguidos ilegalmente, fora de temporada. Xuís. Oiu aquí o que dixo a súa excelencia o pica preitos ladilla ao couto. Como se non oíra, Currás? Non quero saber nada dos teus percebes, de acordo? Oiches, Paco. Pois que che quede clariño, o meu negocio é completamente legal. Así que tens dereito a guardar silencio. Viches a mano. Non, debe de andar por aí, facendo deporte, póndose en forma, xa sabe a noticia, non? Sí, van a molar ben. A molar? Mira ti, outro ecoloxista en contra das plataformas petrolíferas como a Paula. Para Manjo vai ser un avance. Traballar no Mar do Norte, na extracción do petróleo, meu. Sí, xa me falou Paula do traballo. Sí. Mergullador no Mar do Norte e para unha empresa inglesa que pagan en libras. Así que mergullador no Mar do Norte. O que eu che dixa? Pois para min que non vai ser posible. Pensadeo ben, é moi fácil. Entre as tres facémolo rapidísimo. Total que son 2 panos. É que xa temos organizados os tebeos. Imos vender tebeos vellos na feira. O Corrosillón de Cormello. Tebeos vellos, pá. Eso está pasado de moda. Con eso non me de sacar un peso. Que va, dixen o rapaz que sacou unha morea de cartos ano pasado. E que os máis vellos, os que foran do seu pai, son os que máis gustaron. Sí, os vellos de máis de 30 anos gustanlles moito as cousas. É máis cómodo que palillar. Máis cómodo? As cousas non teñen que ser cómodas, teñen que estar ben. Os dos tebeos está ben, e tanto che gusta palillar, que te soa. Voulle preguntar a Rosa, seguro que ela me axuda. Sabedes que está facendo ela? Tiene unha idea genial. Está vendendo sinceiros que escudo de Portozás. Se debe vendidos máis de 40. Esa sí que lista. Oxalá se me ocurrir a min. Nos marchamos. Ata logo, Iria. Ata logo. Sinceiros que escudo de Portozás. Se lle fixera caso a Fito. Xa che contará o xuiz? Pois xa pode ser importante. Porque teño un plan de adestramento ben axustado. Estaba con eso da respiración. Hola. Permiso. Hola, Mangui. Hola, boas tardes. Que? Senta, temos que falar. Por que estades tan serios? Non andará tamén vostede metido no ecoloxismo como quen sei eu? Mangui, hai 4 anos detiveronte polo atraco dunha farmacia. Vale, xa por eso non se preocupe, señor Suís. Os da compañía petrolífera non lles importa, dis que non hai peja. Sí que hai. Que non, home, que o daquela andaba metido na merda da droga. Que non me importa dicilo porque agora estou completamente limpo, desenganchado, limpo total. Dillo ti, Paula, xa te teño un traballo esperando por min. Non, se xa yo dixen. Por ojo, veña, asunto resolto. Marcho que teño que facer cosas. Mangui, hoxe chegou isto. Eso que é? Sinto moito ter que dicircho. Pero... A ver, dígame o que pasa dunha vez. Non me teñan vilo aquí. É unha notificación oficial de ingreso en prisión. Sí, eu son Papá Noel esperando a que me traen os xoguetes. Non, Mangui, é un asunto bastante serio. Pero isto é unha putada, señor Suís. Non me poden facer isto. Se eu ni siquiera entrei na farmacia, eu só conducía o buja. Merda, Suís, pero se ni siquiera son o que era. Teño un traballo esperando por min e mándame isto. Vou marchar de mergullador para o Mar do Norte, entende? Para o Mar do Norte. Mangui, senta. Temos que atopar unha solución. Solución eu teño unha. Que lles den por o buxo. Mangui, tranquilo, O que imos facer é solicitar o indulto, E, mentres tanto, podemos lle pedir ao fiscal que deixe... Pida vostede que queira que mentres tanto eu... Non vas marchar, Mangui? Non vas marchar? Sí, claro que sí, é ben lonxe, vou marchar ben lonxe. Dixas eso nin de broma. Voume ajochar e non van topar nin con todo o exército que me poñan diante. Por favor, Mangui, deixe de falar como un neno. Falo como un neno que vai acabar no caldeiro, señor Suís. Tes un problema, pero tamén se pode atopar unha solución, entendes? Así que fai o favor e non digas máis parvadas. Mira, señor Suís, perdoe, pero eu digo as parvadas que me dá a gana. Total, non lle importa a ninguén. Se me importase a gen non me facían isto. Isto non é xeito de tratar a unha persona. Mangui, cálmate. Que me calme, é moi fácil falar. Pero que me meter no caldeiro a min, 4 anos despois de que pasara todo o asunto, cando xa ni me acordo como foi todo. O funcionamento da xustiza é así. É un pouco lenta ás veces, pero é o sistema que hai. Un pouco lenta. 4 anos despois un pouco lenta.
Todo o tempo este que a merda das apelacións e que co rollo das... Xa o sabemos, Magui, pero Paula e máis eu queremos axudarche. Queredeme axudar? Pois deixádeme en paz, non lle contedes isto a ninguén. Eu xa verei o que teño que facer. O que tens que facer está claro. Ti ingresas en prisión e nós desde aquí intentamos solucionar o caso. Sí, boa idea, o que estaba pensando eu. Eso é certo. Algo debe de ter o santo ese, eh? Algo debe de ter. Por iso teñen a teima que teñen don Amancio e máis Florencio. Escoita, falaches con Magui? Oh, non o veixe desde pola mañá. Está animadísimo, póndose en forma polo tema das plataformas. Sí, moi ben, moi ben. Ti viche o santo ese? Non, pero supoño que será como a todos, con barba e túnica. Barba e túnica? Pero como non me dei conta, barba e túnica? Creo que xa me acorda cal é. Pero estás segura, non? Sí. Mira que pode ser algo serio. A médica aquí son eu. Digo che que iría está perfectamente. As brouliñas esas que ten son normais nunha rapaza dos seus anos. Xa lle pasarán. O sea, pero nin siquiera queres ver? María, vexo todos os días e xa sei de que brouliñas me falas. Nin ela se decatou. Que hai? Hola. 2 cafés. Marchando. Que tal, Andrés? Ben, falaches con Iria? De que tiña que falar? Non, é que esta mañá fixenlles a ela máis afito un encargo profesional. Vame facer 2 panos de encaixe para un compromiso que teño. Ui, ten cuidado, Andrés. Empézase polo encaixe e acabase mercando unha casa. A costa da morte atrapa un para sempre. Por mí que me atrapen. Eu estuve aquí. Sigo sen entender que esteas aquí por propio gusto, de verdade. Non terás unha débeda pendente con San Roque. Non sei, ou facerlle unha novena aos milagres de Ourense, ou ir de xeonllos ao Corpiño, ser xuiz en Portozás. Dígoche que eu non atopo unha razón para quedar aquí. Ai, como és, Berta. E ti como convenceche os rapaces para facer os panos? Foi fácil. Necesitaban 15.000 pesetas para a viaxe de fin de curso e voulle las pagar eu. Ui, eso non me gusta nada, Andrés. Iria se ten a cabeza en 1000 sitios e non quero que se despiste nos estudios, Non exaxeres, María. E deixa respirar a rapaza, que ten unha tos e xa queres que lle fagan radiografías. Tranquila, muller. Está ben. Pero eu teño que falar con ela que non quero que por isto perda de estudiar. Venlles ben, muller. Así aprenden o que son os compromisos. E máis nos cartos. Os rapaces de hoxe non valoran o que teñen. Importante que aprendan que hai que traballar para vivir, ou non é? Por certo, Berta, que xa me dei conta de cal é o santo. É un que ten barba e túnica. Barba e túnica. Sí, xa me dei conta perfectamente. Deixasme parva. Daquela será un acaso excepcional. Home, muller, se te burlas de mí outra vez... Ai, pero, por favor, Petróleo. Entre os discursos e o santo pareces talmente un cura. Ah, pois... Invítame a xear e sácote de dúbidas. Saca de aí, anda. Australia. Non é mal sitio. Está no outro lado do mundo. Ti que pensas, Marjacho? A nécora entra polo burato e despois non sabe sair. Najo, non é mellor marchar. Cada todo se pon negro. O mellor é deixar o barco ben amarrado, que despois non hai vendaval co leve. Viñas con ese xafora, Marjacho, por favor. Haille que te respeto ao mar. Respeto, sí, pero ninguén quer ir por o caldeiro, Marjacho. Que fixen estivo mal, sí, pero xa foi hai moito tempo. Non hai direito que me condenen agora. Sabes que ia marchar por o Mar do Norte? Mira, ti se te recuperado ou non. Entran por aquí e quedan atrapadas. Vai. Ola, non está Iria? Como está Iria? Non viña contigo? Non, eu... É que pensei que estaba enferma. Enferma? Ai, mira ti de que eran as brouliñas esas. Como non fui á escola pola tarde, pensei que... Como que non fui á tarde á escola? Cajeina. Adeus, María, eu teño que marchar. Fito, máis se vale que me diga a verdade. Non, sí que fui, sí que fui. Fito. A mellor sí que fui, Haberá... É que na clase somos moitos. Haberá 200 rapazos, así, xa sabes, non? E ás veces non sabes ben quen está ou quen non está. Sí, espera que a colla. Pásame adiante.
anos que non entro aquí e teño vos que encontrar hoxe. Veño ver se lle dou na cabeza aberta co santo ese. E vos que? Nada, nós requisando aquí virtualmente un ben considerado socialmente como comunitario, non? Requisando? Roubar o santo, home. Roubar tampouco. Só é para darlles na cabeza a eses funcionarios de Santiago. Aí está, o da nocturnidade é puramente circunstancial, se queres. A circunstancia circunstancial aquí é que viñeste a secuestrar o San Roque. Perdón, cale o santo? Está ali, debaixo da puris. Non hai nada. Debaixo da Purísima non hai nada. Si, home, si, ali. Adisla, non está. Malditos ladróns, roubar un santo na mesma casa de Deus. É que non hai respeto por nada, xa. Fun eu, que? Está aquí. Outra vaca no millo. Pero que hai unha devoción aquí polo santo este que non é normal. E ti non dixías que traía mala sorte xogar cos santos, ovella? E se foi antes de que viñeran os listos eses de patrimonio. Entendes? O santo é noso. E precisamente se o queren levar ese é o que nos vai traer mala sorte. O santo sempre estivo aquí. E por algo será. Benvido ao grupo, o chollo. Sin que non se morres. Antes de levar, deixademe mirarlle a cara un momento. Non é por devoción, porque... Veña, que teño presa. Si por lo menos podo dicir como é. Xa teño medio empaquetado, vamos, acaba. Oi, que santo te... Ata logo, boas noites. Ata logo. Berta, onde vai petróleo? Eu que sei, levo aquí media hora só. É que estou buscando a manja e non a topo por ninjures. Andará con petróleo? Non creo, dame na alma. Interesante. Algúns con supersticións religiosas e ti que che dá algo na alma, non? Vas a cha miúdo? Berta, isto é serio. De verdade que non viches a Manjui? Non o vin, non. Creo que marchou. Pois se marchou xa volverá, muller. Non entendes. Esta mañán falaba de fuxir para agacharse. Agacharse de quen? Non che podo contar. Pero pode que non volva máis. Paula, que dis? Mira, teño medo, vou no buscar, vale? Vale. En canto saibas algo, avísame, E se necesitades axuda a Mangui ou ti, xa sabes, Veña, Berta, gracias. Nada. Xa vou. Suís. Tomás. Suís. Usted sabe que hora É é. algo gravísimo. Gravísimo, Suís. Tranquilícese, Veña, pase. Gracias. Pase, sente por aí. Gracias. Sí. Que pasa? O santo, Suís. O San Roque. Sí, o santo. Que lle pasou? Levárono. Así? Pois sí que madrugan os de patrimonio. Non é momento de broma, Suís. A ver. Veña, conto o que pasou. Levárono. Sí, xa yo oín. Pero pensei que non o viñan buscar ata mañá. Que non contra, que o levaron. Roubaron. Roubaron? Ladróns de santos. Un sacrilexio. O conto empeora. Tranquilícese, don Amancio. Pasa nada. Andrés, hai cousas que é mellor que a xente non saiba. Claro. Mire, sabe o que imos facer? Imos tomar algo. Non, eu non. Non, algo quente. Voulle preparar algo quente, tomámolo tranquilamente, e vostede contame todo desde o principio. Está ben, pero ten vostede que facer algo. Non, sí, claro que farei algo. É un roubo. Un roubo. Un sacrilexio. E ademais todo o mundo vai saber. Que vou dicir eu cando o saiban? Pero saber que, don Amancio? Non lle podo contar, Andrés. Pero temos que conseguir que o santo volva á igrexa e que non o vexan os de patrimonio. Senón isto vai ser unha traxedia. Unha traxedia? Unha traxedia. Pasei polo bar e non estaba ningún. Nin Petróleo, nin Ramón, nin Ladislao, nin Currás.
Foron eles os que roubaron o santo, seguro. Despois que non se veñan confesar. O de patrimonio a punto de chegar. É o primeiro que saberá de Portosás é que aquí se rouban santos. Quedei con el aquí no xulgado. E está a chegar. Pois temos que pensar algo. O señor pregunta pola alcaldesa. É da xunta. Xa chegou aí. Pois que marche. Quéreme dicir dunha vez porque non quere co de patrimonio vexe o santo. Iso, por que non conta o que pasa co San Roque? Non podo. Pois non hai máis que falar. Eu son alcaldesa, teño que recibir o técnico de patrimonio e ensinarlle o santo. Que queren que faja. É unha orde do goberno autonómico. Celia, non sabe vostede o que vai facer. E non temos santo que ensinarlle. Entretémolo ata que apareça o San Roque xa está. E non quero que saiba baixo ningún concepto que o roubaron. Sería mala publicidade pro Consello. Dígalle que pasa, Pitusa. Non sería mellor contarlle todo? Non. Hai cousas que a xente non debe saber. Que máis lle daríamos polo mundo adiante cun sacrilexio na vila. Disimulemos. Eu, entre mentres, vou buscar o santo. Se este home ve o San Roque, estamos perdidos. Tranquilo. Señor xuiz, Lino Carballo, perito artístico. Encantado, señor Carvalho. Igualmente. Son Andrés Domínguez, o xuiz de Portozás. Permítame que lle presente a Celia Rey, a nosa alcaldesa. Como está vostede, señor Carballo? E o noso párroco, don Amancio. Encantado, pero teño moi pouco tempo. Podíamos ver a imaxe? Sí, por suposto, pero sente aquí un momentiño. Porque queremos contarlle a historia do noso San Roque. E que é unha historia preciosa, xa verá. Abraiante. Un milagre auténtico que se remonta á noite dos tempos. Pero mellor que lle conte o noso xuiz. Eu teño cousas que facer. Cousas de cura, xa sabe. Don Andrés, contelle. Escute. De acordo. Por que non me dixo nada o bella esta? A min parece parvo, Ti pensas que estará aquí? Seguro, sempre que ten problemas ven por aquí repousar. Esperar a que baixe a marea. Mira, ali ten a moto. Magui! Sempre me teño que cajar no conto. Vale, Paula, vale, moi ben. Non contaste a ninguén máis. Non che dixe que non dixeras a ninguén máis. Podes ter os teus primos tamén. Mira, Che, non son ninguén, Agora xa tanto ten petróleo. Xa decidiu o que vou facer. E nin ti nin ninguén me fese cambiar de idea. Por que non escuita a xente que che quere axudar? Xa vin a solución do xuiz. Meterme para dentro. Para iso non fai falta pensar tanto. E que se che ocurriu a ti isto? Marchar. Marchar? Sí. Iso que lle chamo eu ser intelixente. É o que quero facer eu. Ti tamén marchaches. Eu marchei, pero unha cousa é marchar, outra cousa é fuxir. E ti estás fuxindo, estás escapando. E logo non é para fuxir petróleo. Ti como un cobarde. Ti caladiña, Ahora ten razón, os problemas hai que collelos polos cornos de fronte. Pero ti sabes lo que é o talejo, Claro, petróleo. eu xa estiven dentro 7 veces en 4 países, pero iso é outra historia, non ven ao caso. Que me pasou a mí en Turquía non vos lo vou contar agora. Pero agora que me daban ese curro, Xa sei, é petróleo. unha putada, Majo, é unha putada claro que é, pero moito pero a droga. Ti seiches daquelo, gañaches aquela batalla, has de gañar esta tamén. Si, saindo a droga, si, e mira para qué. Agora que xa ia todo ben, veña ese cabrón se tírame todo abaixo outra vez. Pero isto que é? Pero Tela nos axuda. Claro, Majo, Paula está facendo de todo. Nós ímonos mover, has de acabar saindo na televisión. Vou mandar mensaxes por internet a 4 ONGs, a Asociación de Abogados, a Fiscalía. Se verá aquí mos armar. Farías eso por mí? Claro que o fará, xa están facendo conta yo aí, Paula. Agora mesmo hai moita xente traballando para ti, Mago. Imos de dar unha boa malleira ao sistema judicial. Pensei que estabas cabreada comigo por lo que che dixen outro día no bar. Veña, tío, non sexas pa. Somos amigos, non? Os amigos están para cando se necesitan. Márcame aí. Moitas gracias. E pónteme firme. E así foi. Así foi como aquel home que, por certo, era vendedor de azafrán polo miúdo, verdade? Así foi como curou a ciática. Sí, gracias ao noso San Roque de Portozás. E por fin puido xa practicar puenting as fins de semana, que el era moi aficionado, sobre todo, bueno, todos os deportes de risco, en xeral. Un milagre. Sí. É unha historia moi interesante, en serio. Pero eu teño que ver esa imaxe canto antes. Sí, claro, por suposto. Pero antes quero que escoite outra historia que é preciosa. Xa verá, que lle vai contar aquí a nosa Celia. Ah, sí. Sí, mire, aquí o señor Carballo quere que lle conte aquela historia do percebeiro. Aquel que curara un herpes terrible gracias ao San Roque. O herpes, sí. Xa verá, foi unha historia increíble. Sí. Mire,
Estou seguro, pero deixe, eu creo que o mellor será... O perseveiro aquel... Ai, o teléfono... Será un momento, Sí? Sí, pase, Mapitusa. Hola, tía. Que tal? Súa tía. É co rapaz acaba de... Sí, deixemos un recado no contestador. Sí, parecemos ben? Vale. Ai, que vai ser unha reunión familiar. Non pasa nada, non pasa nada. Levarei máis regalos e xa está. Vale. Sí, tía, mira, xa que estamos, quería che preguntar... Nada. Tes presa, vale. Non, xa chamarei máis tarde, non pasa nada. Vale, adeus. Eran as miñas tías que... Mire, moi ben. Todo iso é moi interesante, pero eu teño algo que facer. Sí, claro, por suposto, nós tamén. Señor xuiz, pode vir un momento? Sí. Será un instante. Agarda un momentiño. Que pasa, Pitus? Os Couto máis currás están no bar. Díxenlles que o esperasen ali. Ben feito. Voulles ensinar eu a eses. O santo estará de volta na igrexa dentro de media hora, de acordo? Distraian o funcionario. Agora está Celia con él. Dame tempo, Andrés, teño que falar contigo. Agora non podo ir, teño que marchar. É que é moi importante. Mira, dille a túa nai que vos invito a sentar as dúas, Así Non creo que sexa boa idea. Por qué? Miña nai está moi enfadada. Xa lle pasará, muller, veña, agora teño que marchar. Temos que falar dos panos de encaixe. Despois, Siria, despois. Os panos. Mira, tesme que facer un favor. Quero 10 panos máis. Oiches? 10 máis. Que sorte, Despois falamos do prezo, vale? Ata logo. Si, vaya sorte. E ali estaba o perseveiro de Seonchos dándolle as gracias ao San Roque por curalo da cistite. Pero non era un herpes. Ai, sí, do herpes tamén o curou. Mira, non aturo máis, non teño tempo que perder. Necesito de alguén que me acompañe a igrexa para ver o santo. Xa me encargo eu, alcaldesa. Vostede? Gracias, Pitusa. Sí, son a secretaria de xulgado e de camiño que imos cara á igrexa voulle contar unha historia abraiante, un milagre que fixo o San Roque. A multiplicación da empanada de San Buriñas. Veña, xa verá. É unha historia moi interesante. Non quero saber quen foi. O único que quero é que o santo estea no seu sitio dentro de 20 minutos. Estamos? Sí, con respecto á presunción de inocencia. Ladislau. Esta vez equivocouse de bando, xuiz. Non me veña con esas, Ramón, por favor. Hai unha hora que teño ese funcionario de patrimonio no despacho. O único que queren é estudiar o santo. Xa, estudiar a maneira de leválo con eles. Vano levar para Santiago, botarán 2 días mirando para ele, mandarano de volta. Sí, home, sí. Lévano ali e despois a ver quen fai que o traían de volta. Pero unha vez que Portosás podía ser importante por abajo, turismo religioso, que sei Fátima, Lourdes, o Corpiño... Que tampouco creo que teña tanto valor como para non poder quedar na igrexa de Portozás. San Llenaro de Nápoles, Sin faltar, Unha cousa é non creer nos santos, outra cousa é meterse con eles. Ou istes mamén insultar as meninas. O millor nin tan sequera lles interesa. Non vedes que aínda non fixeron unha avaliación do santo? O único que tedes son sospeitas. Andan cartos polo medio, así que eu sospeito. Levo sospeitando toda a vida e fuime bastante ben. É igual. O santo ten que estar no seu sitio dentro de 20 minutos e xa está. E se o santo non quere volver? Porque o santo ainda non lle preguntou ninguén. Se o santo non quere volver, convencédelo vos. Eu co santo non discuto. Despois vai uns meijallos. Serás ignorante. Non hai xurisprudencia ninguna sobre vinjanzas de santos. Acabouse. Outra cousa, vistes a petróleo? Dixe iso xa, Iria. Non me dicías que querías falar de muller a muller. Pois veña, que me contabas de Andrés? Ixen falar con el, pero non me escuitou. Creo que ni sequera me ouviu. Benvido ao mundo dos homes, Iria. É a súa maneira de ser, nunca nos escoitan. Si, pero Andrés vais enfadar comigo. Fixemos un trato e non vou poder cumprir a miña parte. Non te preocupes. Os homes andan sempre pedindo cousas. E cando ti lles das, non lles conceden importancia ninguna. Conclusión, mellor non dárllelas. Sí, pero eu sigo necesitando os 15.000 pesetas. Xa haberá algunha solución, tranquila. Hola, Berta. Hola, Andrés. Sabes algo de petróleo? Está con Mangui. Xa me contou o problema. Como para estar orgullosos do funcionamento da xustiza. Si, xa falaremos diso. Mira, petróleo dixoche algo do santo. Do santo? Dixomo todo. Veu esta mañá por aquí para falarme del. Describiu-mo centímetro a centímetro. Que se tiña a melena revolta, que se o queixo non sei que se os ollos pequenos... E despois díxome que falara con Florencio. Sei que o santo ten sorpresa. Sorpresa? Foi o que dixo. É que xa o saberíamos cando veña o experto ese de patrimonio. Polo tanto que o santo estará na igrexa, non?
Para que eu poida ver o experto, quero dicir. Pois claro que está na igrexa. Un día estar. Andrés, estás ben? Sí. Nótate algo confuso. Non, estou ben, gracias. Hasta logo. Andrés, quero... Iria, non podo, teño que marchar, vale? É que é moi Que importante. non podo, Iria. Ademais, como non me estás facendo os panos que te encarguei? Andrés, Non podo, Berta, de veras. para que vexas como tens que tratar os homes. Fai o favor de sentar un momento. Iria, teño que marchar. Senta. Aí. Iria, tenche que dicir algo. Pois veña, que sexa rápido. Vale, non vou poder facer os panos. Ademais, miña nai está moi enfadada contigo. A verdade é que a culpa foi toda túa. Se non nos encargara os panos, eu acabaría vendendo sinxeiros co escudo de Portosás. Non tería que faltar a escola. Fito non me tería abandonado e miña nai non me tería que berrar. Sólteme, señora. Non perda a compostura. Non o solte, Pitusa. Non o solte. Es que esa compostura. Isto xa está ben. Xa é demasiado. Non podo perder malo tempo. Mire, señor Carballo, este é Don Amancio, o noso cura, Xa. que vostede xa coñece. E este é o home que escribiu a historia do santo, Don Florencio Quintela. Encantado. Sí, antes de que vexa o santo, penso que debería dicirlle algo importante sobre os San Roques en Can. Algo que non incluín naquel folleto turístico. Non diga nada, Florencio. Isto xa é inevitable, don Amancio. Celia díxonos que o santo xa está na igrexa. Xa está o San Roque na igrexa? Sí. E logo, que problema hai? Ningún. Pois daquela pase vostede. Non pase. A igrexa está en obras. Pódelle caer en riba un San Pedro de 140 kilos. Pero non entendo. Se o San Roque xa está na igrexa, por que non quere que o vexa? Vostede non o entende, Pitusa, pero o señor Carballo non pode destapar o santo. don Amancio, Bos días, señores. Que? Esperando polo santo. Levo todo o día esperando o santo. Pois mellor é que marche vostede, que volva noutro momentiño. Deixelle ver o santo, don Amancio. Eu mirei o que había debaixo do pano e aquelo é unha cousa ben interesante, Aí está. Deus nos ampare. Este é o santo. Este é o noso santo. O San Roque de Portosás. Isto xa non ten remedio, don Amancio. As cousas claras, meu amigo. Gustaríame que o santo quedase na vila. Pode que queira discutir comigo unha cantidade razoable, pero... Vostede está intentando subornar. Eu fago avaliacións obxectivas de obras de arte, señor. E teño unha reputación. Se cadre bo momento para suplicar, papá. Noso pai que estás no ceo. E isto é o seu santo. Todo foi unha perda de tempo. Eu marcho. Xa está. Acabou a historia. Así que era isto. Era isto. Está disimulando. Din que non vale nada. Ofrecen poucos cartos por el e logo venden nunha millonada. Que non conto, que non. Sí, eu non lle vexo a gracia. Tena, é moita. Deus te salve, María, chea de gracia. Nos transatlánticos, no salón de baile teñen un piano. Vos sabedes o que é un piano. Ben, en riba do piano teñen a figura dun tipo raro, melenudo, cara de malo, el. Petróleo, este non é un momento para as túas historias, entendes? Deixalle acabar, Currás. Deixalle acabar. O caso é que a figura que teñen en riba do piano é o San Roque de Portosás. Apareceu hai 63 anos na praia de Punta Zas, un día de inverno. E a xente converteu no santo. Levárono para a igrexa e despois empezouse con que se curaba o lumbago, que se os calos dos pés. A otite. En realidade, o busto caera dun mercante alemán que transportaba caixas cheas de cabezas de Beethoven. Toda a vila se convenceu de que era San Roque. Así que o cura anterior, vencido pola fe popular, deixouno nun altar da igrexa. Así que o santo era un souvenir. Pobre Celia. Hai un pouco falou con ela o director xeral para chamarlle a atención. Mira que facer santa Beethoven. Eu xa sospeitaba, pero claro, como aquí, ninguén me cree nada. É que a xente eche moi rara. Porque xa me dirás ti a min cando saiu unha mentira desa boquiña. Nunca. E van a deixar na igrexa. Polo de agora sí. Estiven falando con don Amancio. El tiña medo de que a xente lle perdese devoción ao santo, pero convencino. Se a xente cree que é santo, se lle rezan con devoción, que máis ten que o busto sexa de Beethoven. Home non. Pero de verdade que pensades seguir adorando un compositor romántico? Aí amoláronme ben, Bertiña, porque eu tiña pensado
traelo santo para aquí, probar e poñelo aquí entre as botellas, daríalle, un toque de clase local, non si? Home, non. Isto parecería o Palas. Olga, percebes? Son como a puños. Eu nos collín, Compreinos. A un fotichincho madrileño que andaba por ali. Non, xa, claro, lóxicamente. Por certo, o santo ese ao final non trouxe tan mala sorte, claro. E logo dixo que igual había que armarlle unha romería. Curras, xa che dixen que non é un santo, que é un músico. A mí tanto me ten que sexa santo músico. O que me parecía máis raro é que lle faltara o can. Pero, bueno, se a xente lle fai ben, dixo que haberá que estar ben con el. Ben falado, sí, señor. Veña, Petróleo. Pía por esa boquiña. Estamos acordando dun chileno, coñecín eu, un chileno paverísimo que mercara un jalo deses de Barcelos. E o tipo volvía para Chile nun cargueiro, o Lucinda, que era o cargueiro máis grande que vin eu no mundo. Ese Lucinda era unha chalada. Bueno, o cargueiro era enorme, cala a boca ti. E resulta que un amensero jalo, unha vez de cacarexar, cantoulle unha versión en bossa nova do Neme Quite Pa, que o tipo quedou completamente apirolado. Veño. Anímate. E cuídate moito, Pareino, non sei se o que teño son nervios ou solo de medo. Veño, pónteme Xa firme. verás que pronto estás de volta. Seguro que non vai ser fácil. Ninguén dixo que fose fácil, pero intentar, ímolo intentar. Non, nada de intentar. Ímolo conseguir, manjo. Confía en min. Moitas E gracias. non tiñas medo polo traballo, teño unha morea de contactos alá arriba no Mar do Norte. Seguro que cando volvas podemos conseguir algo. Diralo en serio. Claro, seguro. Veña, dá un abrazo. Un abrazo. Veña, que tens que marchar. Manjui, hay que marchar. Veña. Duro, duro, duro aí. Veña, vémonos. Ímolo sacar de aí, verdad? Ímolo conseguir entre todos, muller. Veña, non te poñas así, que non nos vexe triste. Ímolo sacar seguro, veña. Veña aquí, imos empezar, E non quero oír ninguna palabra. Podemos perder o tempo. Isto é trampa. Xa non tes medo de que se metan contigo por palillar? Que dixo? Faz ben, hai que ter personalidade. Non é pola personalidade, é pola pasta. Cando lles dixen o que íamos gañar con isto dos panos, quedaron calados como apetos. Fito, teño que recoñecer que o dos sinxeiros era unha boa idea. Rosa cansouse de vender neles. Tanto ten, total. A mí nunca me gustou moito iso dos sinxeiros con escudo. Isto é máis original. Veña a ver que tal xeito lle das a isto. E ti pensas que podo aprender? Sí, arriba aquí un pouco así. Isto é moi fácil, mira.